Xa verás, antes de que te deas de conta, serás unha muller divorciada. E cal é o seguinte paso? Esperar. Suso está amparadoiro descoñecido e non vai asinar os papéis da separación. Haberá que prepararse para un caso de divorcio longo e lento. Como poderá ver por eses papéis, son o representante legal do seu home. E onde está? Non o sei, señora, nin me importa. Segundo din eses papéis, o seu home, o meu representado, negase a concederlle o divorcio. Cos poderes que ten firmados por Suso negándose a concederche o divorcio, o único que podes facer é esperar e ir a Suiza. Eu teño algo que lle pode botar unha man. O que? Chegou esta carta ao Consello pedindo información de Xesús Maroto. É dunha cidadá chechena chamada Olga Koklova, E que? que o marido é Xesús Maroto. Tamén envía un certificado de matrimonio. Mandei no traducir, é completamente legal. Asunto solucionado, por fin. Teño que marchar. Ata logo, Andrés. Adeus. Non o entendo. Pois é dunha claridade meridiana. O bispo pídeme que redacte un informe sobre a parroquia de Portozás. O que che pides, ó sei. O que non entendo é por que che o pide a ti e non a min, que son o seu párroco. Porque ti serías xuiz de parte. Suís, a quen pensan suljar logo? Amancio, non mo poñas máis difícil. Pois non sei que esperas que che diga. Ti sabes que a parroquia de Portozás non vai ben. É a que peor vai de todo o arciprestado. Non vai tan mal. Cada vez tes menos fregueses. Moitos son os chamados e poucos os elexidos. Amancio, que o das frases, o meu. E se o informe é negativo, que vai pasar? Que che darían outro destino e sustituiríate eu. Daquela esta é cousa túa. Que vai ser cousa miña, Amancio? Eu teño o traballo da Bodno en Cormelle. O que pasa é que no bispado pensan que un sacerdote novo, con conceptos novos... O de sacerdote novo non cho nego, que no tempo só manda Deus. Pero de conceptos novos... Non vin aquí para discutir, Amancio, só para dicir o que hai. E espero que me facilite o labor. Tesme que dar unha oportunidade, Vicente. Non está na miña man. Ata San Pedro tivo 3. Está ben, non teño que entregar o informe de inmediato. Terás uns días mentres o elaboro. Uns días. Se me demostras que a parroquia vai ben, eu informo o teu favor. Se non, trasladarante a outra parroquia. É así que marcha Lago. Esta tarde vou ver uns amigos que desembarcan na cidade, hai moito tempo que non vexo. Ademais, todo o bar, che... E canto tempo vai estar fora, Lago? 2 días. 2 días. E o bar? Iso que me preocupa a min. Que me queda de encargada? Quedo cheva. Ti? Alá, non che quedei máis veces lá. Pero quedaches un momentiño. 2 días non te zafas. O que non me safa, Lago, non sei onde está todo lá. Son parvo eu para non saber o que poñer. Va. E se che piden... Eu que sei, che, se che piden un café mozambicano, ah? Pois miro no libro. Ou non tes un libro aí na cociña? Un té as cosas? Unha infusión de pataca? Unha que? Unha infusión de pataca. Xamaica tómano moito, che. Non Xamaica. Pero cantos xamaicanos pasa por aquí a diario, má? Home, xamaicano, pouca cousa pasa. Pois Lago,
Que me dis? Veña, quedas no bar. Pero a ver como te zafas, Home, sabe, vai ser como se non estiver, sabe? Que? Que? Ela... Imitarme a min é complicado, Ai, sí. Ti fíate de min, home. E se non me fío de ti, de quen me vou fiar, Vais tranquilo. Señor xuiz, Dígame, Pitusa. acaba de chamar a asistenta social que levaba o caso de Dani. Pasoulle algo? Morriu o pai de Dani. O pai. E como foi? Un infarto, sei que. E Dani, que tal está? A asistenta social díxome que estaba bastante tranquilo. Pobre rapaz. Primeiro a nai e agora o pai. O enterro é mañán. Díxenlle que vostede iría. Sí, claro que irei. Tamén dixo que o rapaz preguntaba por vostede. Si quero falar con el, cal é o teléfono da asistenta social? É mellor que vaya mañán ao enterro e fala ali con el. Que lle pasará agora? Pois, sen pai nin nai, volverá ao centro de acollida. Non sento que alguén o adote, como fixo vostede. Non, eu non adoptei, Pitusa. Acollino temporalmente mentre o pai se recuperaba da súa enfermidade. Pois agora, ou alguén adota o rapaz, ou terá que ir vivir ao centro de protección de menores. Que non, Ramón, que non. No eido da cova non se pode construir, e punto. Por qué? Cantas veces cho teño que dicir? Porque non hai nin 10 metros entre a extrema e a liña do mar. Coa marea alta, pero coa marea baixa hai máis de 20 metros. E non digamos con seca. A min tanto me ten como este a marea. Non me veñas con legalismos. As normas urbanísticas cámbianse como se cambia esta porta. Que, por certo, xa podía acabar dunha vez, non? Xa está. Voume. Queda aquí unha porta, dona Celia, a prova de bomba. Gracias. Non sei a que ven esta historia agora. Eu construín unha morea de veces a esa distancia do mar. Pois aí é sendo hora de que alguén che para os pés. Tío, que estás parando é o progreso de Portosás. E todo por capricho, por mamolares a min. Moi importante te crees, Monchiño. Pois sí, son moi importante. E xa encontrarei a maneira de convencerche. Ti non me coñeces ben. Ese é o problema, que che coñezo demais. Eso pensas? Sí. Pois prepárate, Celia. Isto é unha declaración de guerra. Adeus, Monchiño. E agora, para amolecer un pouco, un bolero. Imos quedar sen ointes, Que pasa? Non che gusta? Non, perdón. É que non estou para estas músicas. Que tes? Mañán é o meu aniversario. Por iso estás así? Non. É que Robert prometérame que había vir. E a estas alturas ainda non teño noticias del. Normal. Como que normal? Coñecíchelo por internet, non? Si, é que? Pois que non te deberías fiar de alguén que coñeces por ordenador. Podería ser, eu que sei, un maníaco que mata mozas o día dos seus aniversarios. Mira, Chaniño, non tes gracia ningún, Quen é esa Robert? Un americano que coñeceu Paula por internet. Hai uns meses veu para coñecela en persoa e agora dis que é o seu mozo virtual. E a Paula gusta. Que va, lle gusta, pero... Tes razón iso de que non é bo namorarse por internet. Ana, non está namorada. Saberás ti de se unha muller está ou non está namorada. Podíamos prepararlle unha festa. A quen? A Paula, polo seu aniversario. Non é mala idea. Xa está, unha festa sorpresa. Hai que buscar un sitio. Emil, daquela xa é seguro que marcha, don Anasio? Segurísimo. O informe vai ser negativo. Vamos obrigar a trasladarme de parroquia. Jesús. E quen vai quedar aquí? O propio don Vicente. O que é? Como veño o cura de Cormelle en misal a Portosás?
A mí non me pescades pola igrexa, Pero se ti xa non vas nunca, currás. Nin ti, nin a maioría da xente, ese é outro problema. A que, perdoe que yo diga, don Amasio, pero os seus sermóns son un pouco convencionais demais, Home. Si, as cousas como son, Vostede quere fregueses, non? E os fregueses que son? O cabo son público, non? Dunha liturgia sagrada, pero público. É unha maneira moi particular de velo. Si, home, si, hai que envolver o espectador, entende? Para empezar, cambiar a posta en escena. A igrexa non é un teatro, Ladislao. É quen dixo tal. Pero hai que modernizarse, non? Mira os americanos, Salt Lake City, telepredicadores, gospel... O propio Papa. O Papa viaxaba antes na cadeira esa... Xestatoria. Agora viaxe en papamóvil, e monta os cristos... Uns macroeventos. Eso tamén. Os macroeventos que se retransmiten a todo o mundo vía satélite, non? Sí, e que? Que teño a solución ao seu problema, don Amancio. Cal? A misa multimedia. A misa multimedia. Unha misa acorde cos tempos que vivimos, non? Controlada por ordenador, con son estereofónico, vídeo, rayos láser, efectos... Non nos pasemos de modernos, Ladislao. Non. Evaristo, don Amancio que quere? Don Amancio, quedar en Portosás, non? Público. Fregues... Xente nas bancadas da igrexa, non? Pois, bueno, se don Amancio quere público, déalle o público que máis lle gusta. O que? Os percebes? Espectáculo. Eso tamén. Non sei. Si, home, si, fágame caso. Imos facer unha misa experimental, unha misa multimedia de proba, con público de proba. E a ver se lle gusta. Por probar que non quede. Con tal de que a xente volva á igrexa, é que non me trasladen. Fágame caso. A misa multimedia de Portosás vai ser o maior espectáculo... Pío, o maior espectáculo do mundo. Xa verá. Don Amancio, que? Metémolle tamén bombas de palenque. Xa postos? Hola. Hola. É ti por aquí? Traio unha noticia. Que pasou? De Dani. Que ten? Morreu o pai. O pai? Como foi? Tivo un infarto, onte, creo. E falaches con Dani? Non. Chamou a asistenta social que se ocupa del. E que tal está? Ben, din que está tranquilo. Pobre rapaz. E sabes o que lle vai pasar agora? Supoño que volverá ao centro de acollida. A non ser que atope unha familia que o adopte, claro. Outra vez? Sí, outra vez. E cando é o enterro? Mañá. Pois... gustaríame acompañarche. Seguro que se alegra de verte. Seguro que se alegra de verche a ti. Queres tomar algo? Sí, un café. Había ben tempo que non viña por aquí. Sí. Meses. Que hai? Tes má fe de vida que che pedín onte? Si, ten aí nesa morea de papéis. En cal, porque aquí outra cousa non haberá, pero papéis... Eses que están aí na esquina. Colla vostede, por favor, que eu agora estou que non me remexo. É esta revolución. Estou ordenando o arquivo. Aquí está. Ramón Couto. Boa fixe na boa. Que pasou aí? Nada. Deixe estar, que se recollo eu. Non te preocupes que xa o recollo eu. Boas noticias para min e malas para unha que sei eu. Ata logo. Adeus. Veña, que sería unha festa sorpresa para Paula polo seu aniversario. E o mellor sitio para celebrala é aquí no bar. Sí, claro, márchame ante petróleo, eu xa estou montando unha festa jorjorrio.
Non podo, que teño responsabilidade, Chano. Xa, pero é por Paula. Por Paula. Pois facela noutro sitio. A mí non me líes. Pero é que non temos outro sitio. Ademais, este sería un favor que che debo eu, Un favor de que a? Mira, Paula está deprimida porque é o seu aniversario e Robert non a chamou. E claro, pensa que non vai haber festa ninguna. Bueno, é que favor che fago a ti montando unha festa para ela, non? Vai levar unha sorpresa, curmán. Eu digolle que foi idea miña e vai pensar que eu son un encanto. É que o Robert é un imbécil por non chamar. E dispois que? Como despois? Despois un pouco de boa música, o bar así a media luz, pídolle a bailar, doulle un regalo e digolle que estou todo por ela. Xa está. E declaraste? Así, polas boas? Claro. Agora ou nunca, a ocasión é perfecta, macho. Pero tedes que facer aquí a festa, che. Si, home, si, veña, faime este favor. Só este favor, Oi, que lelo. Veña, ponte curmán. Ben, facede no fa. Ese é meu curmán. Si, señor. Hola. Hola. Dixo que sí. A festa vai ser no bar. Xa verás que sorpresa leva a Paula. Hasta logo, curmán. Ata logo. E a ver en que acaba tamén a festa. Mangui, teño que falar contigo. Sí, dime. Mira, xa non falou xa algunha vez de min? Sí, algunha vez tan falado, sí. E que che dixo? Pois que és moi boa locutora e cousas así. Mais nada. Non, máis nada. Que máis me había dicir lá? Nada. Supoño que fala máis de Paula, claro. Pois agora que o dixi, fala bastante máis de Paula, sí. Estou tola por Chano. Como? Que estou namorada del desde que o coñezo. Ajá. E sabe o Chano? Non, pero vai non saber. E cando miña alma? Na festa. Na festa. E como solución ao problema de don Amancio, ti propós unha misa multimedia. Efectivamente, Paula, sí. Sí, efectivamente, Paula. E como é que don Amancio aceptou unha idea tan túa? Ben, en principio trátase dunha experiencia piloto antes da misa, unha pre-misa, digamos, non? Para que os fieis nos vayamos afasendo, sí. Entón sería a primeira vez que se fai algo así na Costa da Morte? No mundo, perdón que che corrixa, Paula, no mundo. En realidade é a aplicación das novas tecnoloxías electrónicas e escenográficas á misa, non un pouco como se fai en Harlem, Salt Lake City, as grandes mecas da avangarda religiosa, sí. E a quen vai destinada esta celebración? Ben, a todos, non? Aos que queremos porque para que nos vayamos un pouco dando idea de que a misa non está reñida co espectáculo, non? E os que non creen, porque mal non lles vai a facer, e tamén dan ambiente. Sí. Pois xa sabedes, a cita é esta tarde ás 7:30 na igrexa de Portosal. Sí. E xa está. 2 minutos de entrevista e xa está. Por que? E ti estás mal ou que? Ti estás amarjada ou que? 2 minutos de entrevista para un acontecemento como este. Queres saber o que me pasa, sí? Sí. Pois o que me pasa que hoxe é o meu aniversario, ninguén se acordou de min. Iso é o que me pasa. Muller, eu... Felicidades, Paul. Deixame. Paula. Paula, estou enamorado de ti. Non demasiado breve. Paula, teño che que dicir unha cousa. Estou todo por ti. Non te ama a ti. Es idealización. Non me digas que agora fas ti a compra. Que moderno. Ri, que xa chorarás. E el ojo? Hoxe descubrí un certo dato sobre ti que pode arruinar a túa carreira política. Non sei de que me falas. Pero se tes algo contra mí, non tes máis que ir ao xulgado. Dali veño precisamente. As contas do último ano foron aprobadas por maioría absoluta. E se hai que facer unha auditoría, pois Non é eso. É moito máis grave. Moito máis grave? Sí. É algo sobre o teu pasado. Non hai nada no meu pasado do que me teña que arrepentir. Home, sí. Do tempo que andei contigo, pero no pecado ben levei a penitencia. Non, falo de antes. Moitísimo antes. Falo desto. E iso que? A modo. Cando faja público, xa te podes ir esquecendo de seres a alcaldesa de Portosás. É unha ameaza. Chámalle como queiras. Pero se non queres que isto vaya á prensa, xa me podes ir dando permiso para construir no eido da cova. Pero que dis? A Celia Rei, alcaldesa de Portosás, ninguén a chantaxea. Oíchesme ben, ninguén. Non queres saber o que di? Non quero saber nada, é fora daqui.
Este establecemento ten dereito de admisión. Fora! Como queiras. Gracias por virdes. Sabes que non nos tens que dar as gracias, Dani. Como estás? Ben. Vostede é o xuiz, non? O que atendera a Dani aí atrás. Sí, son eu. Eu son o tío, irmán da nai, que en paz descanse. Que tal? Encantado. Quería agradecer que o acollese naquel momento. Eu non podía. Vivo fora E agora? Sigo vivindo fora. Non, quero dicir que vai pasar con Dani. Pois vou no levar comigo. Así que marchas para Holanda. Sí, o tío vive ali. E ti queres ir? Non sei. Parece bo. Pois é a primeira vez que o teño diante. Como? Pois eso, é que miña nai morriu cando eu era moi pequeno. E xa estaba fora. E non o coñecías? O meu pai faloume algunha vez del, pero de telo así diante a primeira vez. E está casado? Non. Pois vas vivir só con el. Ai, sí, xa me gustaría. Vaime meter nun colexo desos que durmes ali. Interno? Sí, é un colexo moi bo, pero a ti gustaría estar interna? A mí non. Pois a mí tampouco, menos en Holanda. Non che gusta Holanda? Non sei, Iria, nunca fun. O mellor está ben. Xa sei, pero que eu xa estou feito isto, entendes? Xa teño aquí os meus amigos, as miñas cousas. É que falan en Holanda. É que ven falar, holandés. E ti sabes falar holandés? Pois non, iso é outra. Moita xente non veo. Pois non. Pero mellor, porque non me fío moito desta montaxe túa. Tranquilo, don Amancio, prepárese para mergullarse no futuro, dixo eu. Ben, o que ides ver é un ensaio do que será o vindeiro domingo a primeira misa multimedia da historia. Empezamos logo. Proceda, por favor. Don Amancio avanzará cara ao altar e aí xa comezará o espectáculo. Camequeira, don Amancio. Que é isto? Esta imaxe teña que ir no lavamans, pero... Pero eso é despois. Xa sei, é que non sei porque... E as campás? As campás eran para o final da misa pola alegría do povo. Pero se ainda estamos empezando. Xa sei, debe haber algún problema debió haber de prosija, don Amancio. Queridos irmáns, estamos aquí reunidos para asistir a este experimento de Ladislao. Multimedia. Multimedia. Empezaremos polo principio. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. A Trinidade, e agora eu poño unha imaxe alusiva. Pero isto que é? Isto era para a homilía. É que, como vostede me dixo que era sobre os vicios, pois a pregisa puxen a... A homilía é despois do Evanxeo. Non, xa sei, é que este estrebello, non sabe, debe estar mal o driver do procesador e do proxector, por eso que non... Seguimos co ensaio. Lectura da carta de San Paulo aos Filipenses. Gloriámonos en Cristo Jesús e non pomo a nosa confianza na carne. Aínda que eu podería confiar na carne... Isto é intolerable. Pero que pasa agora? É unha foto miña dunha churrascada de outro día. Acabouse, Amancio. Se isto é un ensaio do que pretendes facer na misa, esquéceo. Non me deixas outro remedio que informar negativamente. É multimedia. Informarei multimedia, pero informarei negativamente. Tía Rosa, non marchar.
Que hai? Hola. Dixéronme na casa que chamaras preguntando por min. Sei que o pensaches. Non teño nada que pensar, Ramón. Só que se sabes algo tan grave sobre min, teño dereito a saber o que é, non? Pola mañán dicías que non che interesaba nada. Pois xa ves, agora interésame. Non sei se será o que eu penso, pero se eso, veña, dimo dunha vez. Roe a curiosidade, Oi, que leria, trai eso! Man por man. Ti dasma licencia para construir no eido da cova e eu doucho papeliño. Deso nada. A Celia Rei, ninguén a chantaxea. Ou non che quedou claro? Pois logo vou facer unha chamadiña a Radio Portosás. O mellor, a túa sobriña sabe como contar isto con gracia. Desde este consello non chamas a ninguén. Porco dijas ti. Mira o que fixeches. Estrajaches o teléfono. Celia, aínda podes cambiar de opinión. Sabes que che dixo? Vai dar unha volta e déixame tranquila. Vou dar unha volta, pero non che deixo tranquila. Deixoche recapacitar unhas horas. Xa me chamarás. Podes esperar sentado. Mira que fixeches. Fixéchela boa, home, fixéchela boa. Hai alguén aí? Non hai ninguén. Son máis das 8. Estamos sós. O teléfono estrajado e as ventás teñen reixas. Pois tiramos a porta abaixo. Ramón, non podemos sair daqui. Como que non? Que alguén nos saque daqui! Estamos encerrados, cala a boca. Encerrados aquí? Ti e máis eu. Que? Home, onde andabas, tío? Funlle a buscar o regalo a Paula. Claro, e nós aquí, mentres tanto, montando todo, non? Home, é unha cousa especial, Especial, pois a mí pareceme moi normal. Normal? Normal. Dentro ten unha cousa que te escribín. É que? A miña declaración. Sí. Pois séntate. Tapa. Parabéns para ti, nesta data querida. Moitas felicidades e moitos anos de vida. Felicidades. Como sodes, Como sodes nada, Como é? Que foi cousa del. Oche matar. Gracias. De nada. Parece bastante claro que lle gusta a Paula, non? Ai, amigiña, eu nese peto ni saco ni meto, xa che dixo. Pois polo visto eu tampouco. O americano, pasa. Paula. Hola, Paula. Que fai este aquí? Que fago con isto? Fai o que queiras. Que máis ten, total? Chale, ven aquí un momento. Queche presentar a Robert. Este é un amigo meu. Que tal? Encantado. Si, eu tamén estou encantada. É que vas botar moito tempo por aquí? Oh, non. Marcho mañá. Ah, e marchas mañá? Que pena, non? Un día só. Pero viñeches o día da festa. Estupendo. En ti que xa aquí estou. Iria, agora non te podo atender. Non ves que estou moi ocupada. É moi importante. Tamén isto é moi importante. É por Dani. Que lle pasa? Que non quere marchar co seu tío. Quen cho dixo? Díxomo el. Case non o coñece. Hoxe era a primeira vez que o vía. Xa, pero é o seu tío. E nós non nos podemos meter neso.
Pero non ten tempo para atender a Dani. Vai no meter nun colexio interno. Iso non ten por que ser malo. Ademais, nós que podemos facer? Adoptalo. Como? Que o acollas de fillo. Iria, eu querolle moito a Dani, vida, pero... Iso é unha cousa moi seria. Non se pode tomar unha decisión así a lixeira. Pois coa adopte Andrés, como a da outra vez. Andrés non adoptou. Acolliuno temporalmente, pero non é o mesmo. Pois agora que o adopte. Esa é unha decisión que ten que tomar el. Pois chámao. Pero Iria... Chámao, por favor. Falarei con el, vale? Convencio. Xa veremos. Hai alguén por aí? Non berres, só. Xa che dixen que non hai ninguén e de fora non che oyen. Pois algo haberá que facer. Non podemos pasar aquí toda a noite. Pois dame o corpo que sí. Pero que me faltaba. Menos mal que eu estou preparada. Que é o que che fai tanta gracia? Que xa non é a primeira vez que nos vemos nestas. Como nestas? Encerrados xuntos. Si, home. De mozos naquel baile. Ah, xa, que ti te empeñaras. Eu non me empeñara en nada. A culpa foi túa, como agora. A culpa miña, non? Xa. Claro. Ven para atrás, Celia, ven para atrás, que hai ali unha estatua. Bueno, algo así me dixeras, algo digno de ver. Sempre fuches un trapalleiro, Moncho. Ti ben sabías que ali non había nada e máis aceptaras vir. Eu sempre fui unha parva. E acabou o baile e quedamos encerrados ali, ata outro día. O traballo que me dera convencer a teu pai de que ali non pasara nada. É que non pasou nada. Como que non? Nada digno de mérito, quero dicir. Pois, daquela non dicías o mesmo. É que sabía eu daquela desas cousas, non podía comparar. Muller, eu pensaba que... É broma, Monchiño. Sempre tomas as cousas así, moi en serio. Non te pode dicir nada. Que? Tomando fresco? Viñame despedir. Como o que despedir? Sí, despois do que pasou esta tarde. Xa me falaron do desastre desa misa multimedia, sí. Desde logo, Amancio, só a ti se che ocorre confiar en Ladislao, oh. Estaba desesperado e non tiña unha idea mellor. Pois pensa en algo. Xa non hai tempo. Seguro que hai algunha solución. Non, Florencio. Só me resta dicir a última misa e... adeus. Pero, home, non me digas que xa te vas render. Habrá que intentalo algo máis, digo eu. Con don Vicente polo medio, todos os esforzos resultan inútiles. Sabes que che digo? Ese don Vicente é un presuntuoso e un repugnante. Sí, e seguro que a estas alturas até un informe redactado, firmado, selado e lacrado. Ti crees? Sí. E ese informe di que eu teño que marchar de Porto Sás. Hola. Hola. Que rápido viñeches. Así que me chamaches. Tampouco era tan urxente. Como que non era urxente, mamá? Dani marcha dentro duns días. Que lle pasa a Dani? Que diría que... Dani non quere ir con seu tío. E con quen vai ir? Non ten máis familia. Tenche a ti. A min? Sí, porque estivo vivindo contigo. Xa, Iria, pero foi unha temporada, entendes? Que Dani pode contar comigo, pero agora ten que ir co seu tío, sabes? Pero el non quere. O que tens que facer é adoptalo. Sabes que che comprei un libro de contos? Pero quedame no coche. Veña, vai no buscar. Xa mo darás mañá. Iria. Vai. María, eu acollín a Dani de outra vez porque tiña quen me axudase. Non fui por eso. Ben te valías por ti só. Non, a asistenta social concedeume a acollida de Dani porque ti te comprometeras a axudarme.
Pero eu non o tomei como un compromiso. Eu pasaba ben. Eu tamén. Pois se daquela non pasaba nada, que problema hai agora? Pida a adopción definitiva de Dani. Xa, pero que iso non depende só de min. Se o dis por min, xa sabes que eu no que che poide axudar. Gracias, pero referíame ao tío de Dani. Ele é o tutor legal nestes momentos. Calquera decisión sobre Dani depende del. Pois fala con el. Como te quero, nena, canto te quero eu. Hola. Hola. Anímate, home. Non teño moitas ganas de animarme. Que lle verá Paula ese americano. Iso digo eu. Non é alá tanta cousa. Ten o pelo azul. Que clase de tío leva o pelo azul? Que eu saiba, o Robert este é papá pitufo. Polo menos non perdiche o sentido do humor. Marcho para casa. Home, non, espera. Intenta animarte, anda. Verás que pronto che pasa. Non me vai pasar nunca. Xa verás como si. Vas coñecer outras mozas. Pois que alivio, non? Vou ter que pasar por isto máis veces. Algúna vez sairá ben e haberá algunha moza que se enamore de ti. Non creo. O mellor xa hai algunha que está toliña por ti e ti nen sequera o sabes. Es un despistado. Pase. Sí? Home, é que andas, meu? Ben, todo ben, sí. Mañá, como que chega mañá? No, eu pensei que ias tardar máis. No, non pasa nada, home, problema ningún. Que va? Ala, veña. Ven con ben. Ala, ata logo. Apaga mañana. Ana, apágame un momento. Veña, como está a festa? A traballar todo o mundo. Que pasa? Volve petróleo, veña. Quero ver a todos con algo na man. A recoller. Veña, uns por un lado que as personas. Acordaste daquel primeiro coche que tiña? Sí, fui cando empezaras no Fabril. Non, xa pasara o Deportivo. Ai, sí, no Deportivo. Tiramos un pouco proveito aquel do fin, eh? Daquela ninguén tiña coche. Non. Ai, ti eras un espectáculo. Dando voltas e voltas alrededor da praza e presumindo de coche diante de todo o mundo. A ti ben que che gustaba, eh? O coche era bonito. E podíamos poñernos en Santiago nun par de horas. Non falaba do rápido que era o coche. Ai, non? Non. Tirámoslle máis proveito cando estaba parado. Aparcado na carballeira. Sempre pensando no mesmo. Non cambiarás nunca, Moncho. Ti tampouco cambiaches moito. Ai, non. Os anos pasan. Se eu che contara. O bo viño xa se sabe. Gaña co tempo. E iso como se sabe? Catando. Que faz, Moncho? Eu nada, és ti. Hasta logiña. Chao. Cousas, nos marchamos, vale? Sí, claro. É que pan de mago e que parvo, non? Axudámosche nos... Dijo eu. Temos que aproveitar o tempo que estemos de mañán. Veña, pois sí, de lajo. E de aproveitar o tempo, xa aproveitou para barrer, que me mola. Sí, é gracioso. Veña. Hasta logiña. Que é máis animado? Pois non. Tendo en conta que me acaban de romper o corazón, non é para estar animado. Cala a boca. E pecha os ollos. Como? Que peches os ollos. É isto que ven. A ti que che parece? Non sei, eu xa non entendo nada. Hai lúa chea hoxe, non é iso?
viña mañá na porta. A vos horas. E non contaba que me azurjase a vostede tanto. Cale, non me faga falar, Non hai moito que falar, non? Adormeciu. Como viñemos tan cedo. Vou pola ferramenta. Xa verás que maravilla, Celia. Xa cho dixen no único. Vou construir no eido da cova. Que Está Ramón. Ah, este. Cando me firma o permiso? Permiso para qué? Para construir no eido da cova. Estaba soñando, Ramón, soñando. Pero xa espertaches. De construir no eido da cova nada. Como que non? E isto tamén é un soño. Ti saberás. Sei. E vai non saber todo o mundo. O que? Que nasiches en Cormelle. Só teño que deixar caer a túa partida de nacemento nun par de sitios e... Non nacín en Cormelle. Naceronme en Cormelle, que non é o mesmo. Miña nai puxose de parto ali. Tanto ten, ti és de Cormelle que é o que importa. Vale. Son de Cormelle e que? Non é delito ningún nacer en Cormelle, dijo eu. Non, pero para ser alcalde de Porto Sás tampouco é un mérito. Por eso tiñas tan calado, non? Tiño calado, porque a ninguén lle interesa a miña vida. Non sendo a ti para amargarme. Eu non che quero amargar nada, muller. Ti firma o permiso para construir no eido da cova e morra o conto. Non o verán os teus ollos, Ramón. Xa, douche 12 horas para pensalo. Se non xa sabes. Vou con isto á prensa. Levo a donde queiras. Hola. Hola. Coñeces o meu tío? Non teño o prazer. Está Pituxa. Como está? É a que manda aquí. Non, o que manda aquí é Andrés. O xuez. Pois co xuiz precisamente viña a falar. Pois pase. Pase, está no despacho. Con permiso. Teño algo para ti. Para mí? Empezara o cando andabas por aquí, pero marchaches antes de que o acabase. Para que te acordes de nós cando esteas en Holanda con teu tío. Gracias. Pódese. Hola. É ti por aquí? Estás mal? Non veño por min. É por Amancio. E logo que lle pasa? Berta, Amancio ten que deixar a parroquia. Oín algo diso, sí. Pero pensei que o solucionara Ladislao. Que? Ladislao? Ese sí. Ese empeorou, non? E agora xa ninguén fai nada por solucionalo. E eu que podo facer? Axudarme a axudarlle a Amancio. Non se me ocorre como. Berta, se ti e máis eu nos movemos, podemos amañar isto. Eu por don Amancio o que faga falta. Tes algo pensado? Teño todo pensado. Non creo que Dani non lle teña cariño. O que pasa é que hai que darlle tempo. Non, eu sei que son un extraño para o neno. Xa, tamén non era eu no seu momento. E tamén sei que Daniel non ten moitas ganas de virse comigo. Dixo yo el. Non fai falta. Como tampouco fai falta que me diga que a vostede lle quere ben. Eu a el. Pois máis ao meu favor. Vostede xa o tivo acollido unha vez, e se quixera, poderían darlle a adopción definitiva. Pituxa, dígalle a Dani que entre un momento, por favor. Que vai facer? Antes de seguirmos, habería que saber o que pensa o rapaz, non? Parece ben. Que pasa? Senta, anda. Daniel, escuita o que che ten que dicir Andrés. Dani, estamos falando do teu futuro e hai algo que necesitamos saber. O que? A ti que che gustaría? Ir co teu tío a Holanda ou quedar aquí comigo? Tranquilo, di a verdade. Pois... eu preferiría quedar aquí. Moi ben. Déxanos un momento, vale? Pois... agora a decisión é súa. Home, non creo que poñan moitas dificultades, estando vostede de acordo. Eu intentarei que o papeleo sexa o máis rápido e cómodo posible. Veña, pois decidido logo. Dani queda comigo. Non
é de boa educación o escoitar detrás das portas. Non marcho, quedan portosás. Ai, non me digas. Julián, o qué? Chegou desaparecido, que tal? Sí, señor, Todo no seu sitio, todo limpo, que tal? Hola, patrón. Sí, señor, moi ben. Que? Son ou non son un bo patrón, Ela, és un patronazo. Ela. E ninguén diría que houve un festerrón aquí onte, non? Festa? Non, festa non houve ningún, Non houve. Que va, que va? Non houve. Bueno, sí, houve, pero foi por Paula que ven xa no... Tranquiliño, se non se pode facer unha festa nun bar, onde se vai poder facer, non? Non estás cabreado, Lago? Home, un pouco. Para a seguinte, pois, avisádeme, non? Vale, non hai pega. E que? Novidades? De todo. Van botar a don Amancio da parroquia. O que? Sí, veu Robert de Nova York está con Paula. E Chano viuse con Ana de serie. E ti, se non chamaras onte, pedazo de ovella. Tamén estaba oriado con alguén, e tiña dúas aí, estaba botando por aí. Mi madrín. Non se vos pode deixar sós, Xa ves, tal se come, tal se cría, mame. E de caixa que tal? De caixa, mira, peraí. Apunteiche aquí a de onte, pero a de hoxe... Xa ves, o que houve. E como estaban as chavalas esas? Estaban sentadas, pero estaban bragas. Hola, Andrés. Hola, que tal? Ben. Que sorpresa. Sorpresa vou volar dar eu agora. Voilà! Non marcho. Hola, con Andrés. De verdade? Sí, ides meter capturar para sempre. Ben, vamos de contar a fita. Vamos. Non tardedes, que imos xantar. Xantades con nós? Home, pensábamos ir ao petróleo. Non digas parvadas, temos comida de sobra. Mentres vou picando algo, contasmo, vale? Eu por mí non teño fame, Pois eu sí teño. Se existes. E teño un queixo riquísimo. A ver, como foi, Loto? Pois nada, o seu tío, que prefire que estea comigo. Así, sen máis. Así, sen máis. Sabes? Que difícil, non? O difícil ven agora. Bueno, Andrés, xa sabes que no que eu che poida axudar. Pois se che digo a verdade, toda a axuda que teña será pouca, porque non sei nin por onde empezar. Non te preocupes. Xa sabes que podedes contar comigo para o que faga falta. Gracias. Boa pinta, Sí, pica. Podo? Sí. Polo que vexo, nestes meses non aprendiches a cociñar. Que está boísimo, de ver. Andrés, extrañeiche moito. E a nena tamén. E eu a vos. Pois que, a ver, que foi da túa vida últimamente? Que fixeches? O de sempre. Non saí ningún día de Portozás. E nada, xulguei os mesmos casos de herdanza de sempre, discutín con Pitusa, como sempre, deixei-me timar por currar. E hai algo que che teño que contar. Ti dirás? Non sei como vas tomar. Veña, conta dunha vez. Deiteme con Berta. Non picas nada? Non, xa non teño fame. Amancio, tes que dicir a misa doce, como despedida. Tiño pensado, pero decidín suspendela. Para a xente que había de vir, mellor marcho así, en silencio. A ver, Amancio, que esa misa é para hoxe ou non? Levamos un cuarto de hora esperando. Que? Voume revestir e empezamos.
iso, Amancio. Xa, seguro que fuches acólito de neno. Sí, pero cando a misa era aínda en latín. Pois agora ainda é máis fácil. Veña que a xente espera. Así que tens que marchar, non, meu? Pois ti, oiches, dalle recordos da nosa parte a Demi Moore, Aí está. Demi Moore vive en Hollywood. Se eu sei é que... Eu vivo en Nova York. Pois pasas por ali un momento, achegas te vai a caraxo. Vale, dareille recordos da túa parte. Ok, meu. Que? Vas volver pronto. En canto poida. E cando é eso, Robert? Non sei, xa te dixen que en canto poida. Está ben. É o que di sempre, pero... Escríbeme. Prométocho, de verdade. Mira. Prométocho. Mi madriña, que tarde, veña que... Xa están empezando, que temos que ir a misa. Veña que temos que ir a misa. Ei, par de lapas, veña, vos, veña, Bulide, que temos que ir a misa, veña. A misa. Saímos nada, veña, vémonos. Veña, curmán. Veña. Vou te ensinar eu a ti. Vamos. Toma, pasa, veña. Vamos, larga. Ei, Bertiña, que? Miña nai querida, había ben tempo que non vía eu tanta xente na igrexa, che? Había ben tempo que non vía a igrexa, nin con xente nin sin ela. No, pero a xente Pitusa. respondeu, moi ben. Isto foi unha tregua. Pero mañán sen falta estou na prensa contando o que sabemos ti e máis eu. Que tal, señor Couto? Ben, gracias. Se non che importa, a alcaldesa e máis eu estamos falando. É un asunto privado. Se cadra xa non é tan privado. Señor Couto, vostede non saberá nada dun documento oficial que desapareciu do xulgado, non? Unha partida de nacemento. Non sei nada. Mellor así, porque apropiarse dun documento oficial do xulgado é un delito moi grave. Sobre todo se publica. Serpe velenosa. Así che é a vida, Monchiño. Claro que, se cadra, extraviei eu ese documento. E mañán pola mañán, a primeira hora, encontro en riba da miña mesa. Así podería esquecer todo este asunto. E evitar unha investigación e unha denuncia sempre tan desagradables. O máis seguro é que mañán pola mañán este ese documento no seu sitio. Mira, Amancio, eu sei que todo isto é unha farsa, que seguramente non se volva a repetir. Pero aquí a xente quérete, e iso está claro. E ante iso... Tedes don Amancio para moito tempo. Moitas gracias. Gracias a todos. Fui a mellor misa que dei en toda a miña vida de cura. Home, mal non estivo, pero con pouco máis de cobertura tecnolóxica non o visto. Alabado! Don Amancio, canto máis rápido non se andan os pecados con un pouco de cobertura tecnolóxica, Xa vale, Evaristo, xa vale. Amancio, ti sabes que eu son ateo, gracias a Deus. Pero de todos os curas que podíamos ter en Portozás, ti é lo menos malo. Moitas gracias. Gracias. Moitas gracias.